Comisións Obreiras denuncia que dende xullo do 2009 a empresa Galaurea, axudicataria do Servizo de Axuda no Fogar de Lalín, está a incumprir as condicións laborais de parte da súa plantilla, concretamente de 12 empregadas que foron subrogadas da Asociación de Protección de Anciáns logo dun concurso convocado polo Concello. Hai algunhas traballadoras que están cobrando o mes 340 euros menos que cando foron subrogadas. Isto tamén ten repercusión nas pagas extraordinarias porque, evidentemente, as pagas extraordinarias están en relación co sueldo base. O salario que están percibindo, a empresa nin tan siquiera está a aplicar o convenio colectivo en vigor, que é o convenio de axuda a domicilio. Está aplicando as tablas salariales do ano 2005 e un acordo posterior que houve que supoñía un incremento do 9,3% desas tablas salariales non as está aplicando. Denuncian que tamén se reduciu o horario laboral de 40 horas semanais, en algúns casos menos de 20 horas, pese a que a empresa se comprometera a manter as mesmas condicións.